Nos últimos meses asistimos a un vendaval de proxectos eólicos que veñen a devaluar o noso medio de vida nas aldeas e vilas rurais. Unha nova ameaza moito máis sofisticada ameaza a nosa contorna. Veñen aquí con o obxecto de espoliar os montes, a flora e a fauna e mesmo o mar. Porque queren facer da Galiza unha macrogranxa do vento. Son enerxías renovables, sí, pero cando se rexen pola lógica do mercado, o afán de lucro e a desmesura non son aceptables ni insustentables, sobre todo se están apadriñadas por grandes multinacionais. Isto ten un nome, e ímolo espallar aos catro ventos. ¡Especulación! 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 ¡Ruralízate, Feijó! Estamos no século XXI, medio millón de hectáreas de eucalipto e máis de 4.000 viróns. Iso é latifundismo e colonización.